Moi boas de novo a todos e a todas. Esta iniciativa, en efecto, foi tratada en comisión tamén. Aí xa dicíamos que a Xunta de Galicia o que está facendo, lóxicamente, é aplicar a súa estrategia de desmantelar absolutamente todo aquilo que a nosa diáspora, con moito esforzo, puso en pé. Porque vostedes únicamente usan as persoas migrantes con claros fins electorais, pero non se preocupan de respetar a súa dignidade. O esforzo da nosa diáspora para poñer en pé o Centro Galego de Bos Aires, para manter a nosa identidade como pobo, a defender a nosa lingua galega, para defender a memoria republicana, cando aquí se estendía a longa noite de pedra. Todo iso foi posible porque o esforzo da nosa xente o permitiu. Pero o Partido Popular teima en querer desmantelar todo isto. E teima porque vostedes teñen claramente un fin. Sí que hai planificación, señora vocera do BNG, pero é unha planificación que non quere defender os dereitos dos galegos e das galegas que están en Bos Aires, sino únicamente unha planificación e unha estrategia que non agocha que queren vostedes privatizar o que o esforzo de tantos galegos e galegas se puso en pé. Porque xa se dixo aquí, hai unha privatización diferida que se está dando desde o ano 2009. É dicir, é unha privatización, ademais, que foi paralizada, pero que supoñía daquela que a Xunta de Galicia poñía 4 ou 5 veces máis diñeiro que a propia empresa privada 3A Recoletas. Desde logo xa era daquela un bo negocio para aquela empresa privada e un mal negocio para o diñeiro público. Pero, lóxicamente, a vostedes iso non lle preocupa. Vostedes o únicamente que queren facer é desmantelar a nosa memoria como pobo. E aí está que o 2 de setembro o Boletín Oficial da República Argentina, onde se amosa perfectamente o acordo entre o Goberno do Estado e a Xunta de Galicia, acordan afastar da xestión de España o Centro Galego, as xentes do Centro Galego de Bos Aires. Claramente un percorrido antidemocrático, unha inxerencia, e que vostedes o que persiguen, lóxicamente, é quizáis especular, quizáis vender, quizáis arrasar con ese edificio posto en pé polo esforzo dos nosos galegos e galegas. Recordemos que ese edificio ten 34.000 metros cuadrados, o sanatorio social, 6 plantas, 2 subsolos, que pode atender de forma interna a 370 pacientes, que ten 6 quirófanos, 60 consultorios externos, e, desde o punto de vista cultural, aí está o mellor da nosa memoria, unha biblioteca con máis de 20.000 volumes. Temos o Teatro Castelao e temos a Sala de Arte Díaz Pardo. Claro que houve problemas de xestión, pero problemas tamén provocados por vostedes, porque únicamente querían ir a Argentina ou a outros sitios ou a outros centros galegos para tentar ter un viveiro de votos cos que gañar os procesos electorais. Pero nunca se preocuparon de xestionar, de planificar, de estruturar ben as cousas. E así chegouse a unha situación de intervención por parte da Xustiza Arxentina e a esta situación en que vostedes lávanse as mans e teñen claramente a estrategia de privatizar o posto en pé polos galegos e galegas. Nese proceso de privatización, desde logo, a Alternativa Galega de Esquerda non vai participar. Nos queremos que se manteña a nosa memoria como pobo. Nos queremos que se manteñan e se respeten os dereitos dos galegos e galegas que están na diáspora, porque o merecen, e desde logo o noso apoio para que non suceda o que vostedes teñen na súa folla de ruta neoliberal, que é absolutamente desfacerse da nosa memoria e dos nosos dereitos. Con iso non contedes con Alternativa Galega de Esquerda. Gracias.